A fe vívese en comunidade. E esa comunidade precisa dun espazo no que atoparse, compartir e celebrar. En Galicia, as nosas igrexas son moito máis que edificios. Son testemuñas da historia, puntos de encontro onde a fe cobra vida e se afianza o diálogo fraterno. Un legado de valor incalculable que debemos preservar. A conservación deste tesouro cultural, social e económico que forma parte da alma de Galicia non é só unha responsabilidade da Igrexa, é tarefa de todos. É un compromiso compartido entre institucións públicas, confrarías, asociacións de fiéis e a comunidade no seu conxunto. Todos, en estreita e mutua colaboración, sumamos esforzos para manter vivo este legado. Falar do patrimonio da Igrexa non é só falar de templos, é falar dos estilos artísticos que marcaron a nosa historia, das imaxes dos santos que interceden por nós, da ourivaría que embelece a liturxia nos achega a Deus a través da fermosura, das tradicións, romarías e expresións de piedade popular que pasaron de xeración en xeración reflectindo a identidade e a fe dun pobo. Igrexas, romarías, tradicións son unha ponte entre a fe e a cultura, un testemuño da presenza de Deus na historia e un recordatorio da beleza da creación que nos convida a recoñecer a obra de Deus no devir da humanidade. Protexer o noso patrimonio é preservar a nosa identidade. Coidar o que recibimos é un acto de gratitude e un compromiso co futuro.